No auditorio de Ribadumia xa está todo a punto para a sexta edición da Festa do Deporte. O Concello aposta de novo por esta iniciativa como unha boa ferramenta para recoñecer o traballo de deportistas e clubes no municipio. O obxectivo, de alguna maneira, pois, é recoñecer aqueles deportistas, aquelas entidades deportivas de aquí do Concello de Ribadumia que están a facer un traballo extraordinario ao longo de todo o ano. Na gala deste sábado concorren 41 candidaturas. En total presentáronse medio cento. Pro Concello, boa mostra da intensa actividade deportiva que se desenvolve no municipio. Dar a enhorabuena a todas as persoas que de alguma maneira foron propostas, porque eu creo que detrás disto hai un traballo, hai un esforzo, hai un día a día que, bueno, pues que fai que, bueno, pues que o deporte aquí en Ribadumia e eles mesmos como persoas, pues que sexan moi grandes e que nos fagan moi grandes aquí ao Concello de Ribadumia. E destaca ademais o alcalde o gran abano de actividades e modalidades deportivas que se practican en Ribadumia. Se falamos de fútbol, se falamos de piragüismo, se falamos de atletismo, se falamos de halterofilia, se falamos de ciclismo, eu creo que hai unha gran cantidade de deportes no que ademais se destaca e no que están a traballar día a día para facer, bueno, pues, que cada día se nos recoñeza a Ribadumia máis alado que pode ser a provincia de Pontevedra. O deporte é saúde, pero tamén un gran polo de atracción. Neste sentido, o rexedor insiste na importancia que teñen os eventos deportivos para atraer visitantes a Ribadumia. Queremos facer esa mistura de turismo, deporte, que fan que o Concello, pues, teña unha imaxen e proyectar unha imaxe de Ribadumia en materia, por suposto, deportiva e de turismo, pois máis alá das nosas fronteiras. Eu creo que eses obxectivos que se están cumplindo, que estamos traballando día a día. Os gañadores da edición deste ano, elixidos por un xurado especializado, daránse a coñecer este sábado a partir das 8 da tarde. O evento estará conducido de novo polo humorista Pepo Suevos.